Moi boas noites. Denuncia do Partido Popular, de novo, un tema recurrente, o urbanismo. Estará aquí nos nosos estudios o voceiro municipal do Partido Popular, José López Campos, nun día marcado tamén por valoracións, concretamente a valoración da Feira Sustentable, a presentación de unha biblioteca. Xosé Luna estará en Guimarei prácticamente a víspera da saída da operación 1º de maio. Agora lles contamos toda a actualidade aquí en Estrada Televisión, por suposto, pero antes, e como cada día tamén, lembramos titulares. Ainda que, bueno, había algunhas circunstancias pues, que nos tiñan pouco preocupados, non? O feito de que fose a final de mes, por exemplo, non? Que era unha situación neste contexto de crise. A todos a inauguración da Biblioteca Xosé Luna, se vai celebrar o sábado, día 9 de maio, ás 6:30 da tarde, na nosa sede, nas Escolas Unitarias de Guimarei. Vai haber actuación da agrupación folclórica Abrente do Foxo. Da Estrada va a participar da orden de 3.000 rapaces e dos colexios de Moraña, Caldas, Cuntis, A Estrada, Silleda, Lalín e Teo. Ben, a saída será ás 11 da mañá. Desa óptica creo que xa é sumadamente importante. Ahora, sí é certo que hai que intentar, dado o momento que estamos a vivir, gastar con un ejercicio de responsabilidad. A Dirección Xeral de Tráfico prevé 400.000 desplazamentos en Galicia na operación especial do 1º de maio. O Partido Popular da Estrada enviaba hoxe aos medios de comunicación unha nota de prensa, de novo, con un tema que xa leva tempo no candeleiro. Falamos de urbanismo e falamos tamén do plan xeral, pero tamén do propio departamento. Para falar precisamente desa nota de prensa e da reivindicación ou das críticas do Partido Popular está aquí o voceiro municipal, José López Campos. Señor López Campos, moi boas noites. Hola, boas noites. Bueno, en síntesis, vostedes inciden en un mal funcionamento do Departamento de Urbanismo, algo que xa é concurrente. Bueno, eu creo que é unha situación que se centraliza no Departamento de Urbanismo, porque a situación, desde logo, nese departamento é un tanto caótica, pero que eu creo que se pode trasladar un pouco ao que son todos os departamentos municipais, non? Incluso hoxe ven de comentarse nos medios de comunicación de que o alcalde pide tranquilidade aos veciños porque hai certo desorden a hora de xestionar os problemas do día a día, non? Eu creo que o repetín moitas veces, creo que é a miña forma de entender a política. O mellor son eu que estou equivocado, non? Pero desde logo creo que a política local e a política non local, senón tamén autonómica, ten que dar solucións aos problemas dos veciños. Está claro que os problemas dos veciños moitas veces son as grandes infraestructuras, as grandes obras, pero eso non é o que realmente lle quita o sono ao veciño do noso concello. O que lle quita o sono, o que lle trae problemas ao veciño do noso concello é non poder solucionar os problemas do día a día, os pequenos problemas que sí hai que darlle unha solución e unha axilidade nesa resolución. En urbanismo en concreto, nese departamento chegan a diario dúcias de expedientes de pequenas obras, de pequenos arranxos nas fachadas, nos tellados, nos cierres das casas, nos muros, a mellor os galpóns ou un pequeno galiñeiro que queren construir, e que, se queren ir pola lei, teñen que solicitar o pertinente permiso ao Concello. O que non é
de recibo, que non ten sentido, é que para unha pequena obra, para levantar un cierre de 6 metros nunha finca por 1,5 metro de alto con alambre, que haya que pedir unha licencia, que esa licencia se retrase durante un ano. Eso é algo inexplicable, algo increíble, desde logo que eu non son capaz de encontrar unha explicación lógica. Non é iso que está pasando no Departamento de Urbanismo. Non hai máis que darse unha volta por ali e ver centos de expedientes apilados nos chans das dependencias municipales con antigüedade de máis de un ano de pequenas obras que os veciños da estrada necesitan. En esa línea non se o demandamos varias veces. A situación do Departamento de Urbanismo é crítica, pero curiosamente nunca houbo tanto personal como hai na actualidade no Departamento de Urbanismo. Eu quero recordar que hai 2 técnicos con plaza fixa que están apartados nunhas oficinas nas que realmente non teñen competencia ninguna, que contratouse un equipo que se lle chamou pomposamente multidisciplinar, un equipo de varias personas para traballar e para agilizar os temas en urbanismo, e nunca na historia do Concello da Estrada hubo tantos expedientes colapsados no Departamento de Urbanismo como hoxe, pero podo decir que seguramente hai máis do doble ou do triple e cada día se generan máis, non? Nos solicitamos unha pregunta no pleno para que nos explicaran ou nos dixeran cantos expedientes tiñan constancia de que estaban colapsados no departamento. Non temos resposta, eu estou convencido de que non a vamos a ter, pero podo asegurar que ahora mismo seguramente no Departamento de Urbanismo hai máis de 1000 expedientes paralizados, de 1000 problemas, de 1000 veciños da estrada que necesitaron no seu momento unha solución e que pois por motivos desa falta de xestión do Concello se viron na obriga de facer esas obras. Desde logo, a nosa pregunta tamén é que vai a pasar cando ese proxecto se licencie, se algún día se dá esa licencia e a obra executada non se asusta ao proxecto, non? Que pode pasar aí? Desde logo, eu creo que se pode generar unha situación de un problema aos nosos veciños, e a min personalmente me preocupa, non, en exceso, porque é un departamento que debía de funcionar a perfección, non? A pregunta mesmo de facerme xa vostede, é dicir, cales son os motivos? Por que eses funcionarios que decía vostede están apartados ou non están facendo o seu traballo, ou cal é a explicación que vostedes teñen, ou se é que hai unha explicación, claro? Bueno, vamos a ver, eu creo que isto é unha política que se sigue desde o minuto 1, desde que este novo goberno tomou posesión do seu cargo, non? E creo que, ademais, estou falando con unha das persoas que realmente podía responder a pregunta que me estás facendo, que foi o caso do que pasou na radio municipal, o que pasou no Departamento de Urbanismo, o que pasou en todos e cada un dos departamentos municipais, non? Aquí entraron como a tila no territorio municipal, créense os donos absolutos, o de dono, non o digo con segundas, pero podría dicirlo, os donos absolutos da situación do Concello e máis das vidas dos veciños da estrada, e empezaron a actuar dunha forma que eu creo que, desde logo, eu a valorei algunhas veces de non democrática, pero cunhas maneiras que eu creo que non son adecuadas ou acordes aos tempos que vivimos, non? Eso leva a que hai 2 grupos de personas a nivel de veciños da estrada, e hai 2 grupos de personas a nivel de funcionarios, os que están co goberno e os que non están co goberno están contra o goberno. Entonces, é unha fórmula de política que eu desde logo non comparto en absoluto, pero, bueno, eles se están levando ao máximo, ao límite máximo, e desde logo está causando serios prexuicios para toda a ciudadanía. Eu xa non entro a discutir si esas formas son boas ou malas, porque o discutirá ou decidirá a ciudadanía. Cada vez queda menos para as eleccións municipales para poder emitir ese veredicto. Eu que digo é que este goberno entrou ca bandeira da transparencia, entrou ca bandeira da xestión, da capacidade de resolución de problemas. Eu creo que nunca na vida, nos 30 anos que levamos de democracia, hubo tan pouca transparencia nun goberno da estrada, nunca na vida hubo tan pouca xestión nun goberno na estrada, e nunca na vida hubo tan pouca capacidade de resolución de problemas. As probas están aí, e desde logo calquer veciño sabe a cantidad de problemas que se atopa cada vez que ten que entrar na casa do Concello e intentar falar cunha persona, cunha cara amiga que lle solucione unha dúda ou un problema que realmente lle preocupa, non? Creo que na actualidade o descrédito do goberno é grande, e cada día que pasa se acumulan máis. Isto é como todo na vida, entras nunha espiral de negativa e parece que todo che sale mal. Cando ti estás nunha posición, como pode ser o alcalde ou pode ser calquer concelleiro, e todos os días nunha situación como a túa
entran 40 veciños con 40 problemas nas dependencias municipais, si ti no día non eres capaz de solucionar esos 40 problemas, o día seguinte vas a ter os 40 do día anterior máis os 40 novos dese día, e ao final o que che produce é un colapso total que cando te das conta non eres capaz de sair da situación porque non tes capacidade de resolución de toda a cantidad de problemas, de expedientes, de informes, de decisións que tes que tomar ao cabo do día. E desde logo este goberno sin algo se caracteriza por eso, non pola incapacidade, pola falta de capacidade de xestión a hora de solucionar os problemas dos cidadáns. E ademais con unha particularidade tamén importante, por lo menos que ven denunciar vostede, é dicir, hai unha situación difícil en canto que ao urbanismo na estrada, iso é evidente, pero claro, esa paralización non só a complica, sino prácticamente pode deixar unha herencia verdadeiramente lamentable, é dicir, o cero absoluto. Sí, bueno, eu quero recordar que no seu momento se pode falar dunha certa permisividade no que era a construción no rural da estrada. Hai que recordar que o rural non só na estrada, sino nos concellos onde non hai aprobado un plan xeral, as licencias levan paralizadas desde o ano 2002, na entrada da aplicación da lei do solo. Desde ese ano se complicou moitísimo calquera actuación en materia de urbanismo, por moi pequena que fora, levala a cabo en suelo rural. Si fomos criticados, moi criticados, tanto polo Partido Socialista como polo BNG no seu momento, por esa que eles chamaban desidia ou desinterés que tiña o goberno en vixiar e controlar esas obras ilegais ou supuestamente ilegais que se facían no rural. O que está claro é que, bueno, eu podo aceptar certa culpa en que ao mellor non se seguía ese tema das licencias ou das obras con rigor determinado. O que está claro que hoxe en día a estrada non hai máis que coller un coche, darse un paseo pola estrada e ver que os veciños, ante a necesidade imperiosa de acometer esas obras, e xa digo, non por responsabilidade do veciño, sino por irresponsabilidade do goberno, non atopan solución en máis dun ano. Desde logo as obras se teñen que facer e os veciños teñen que buscar solucións. Cando a administración non lle dá, pois teñen que buscar eles. Esa é a realidade do que está pasando hoxe en día na estrada. O curioso é que a concelleira se aproveitou do que foi o plan xeral non para traballar en el, sino para disculpar o retraso en todos os expedientes porque os técnicos estaban traballando na redacción do documento do plan xeral. En a última comisión que temos nos sorprende cando di que o plan xeral que se presenta a avance non ten absolutamente ningún criterio político, que eles non actuaron, que lle deixaron máis libres o equipo redactor contratado especificamente para o plan, que non ten nada que ver cos arquitectos municipales, e que foron eles os que diseñaron o plan. Entonces, a pregunta que sale sobre encima da mesa é: que fixeron entonces os técnicos municipales se non traballaron no plan xeral? Cando foi a disculpa repetida outra vez polo goberno de que se estaba retrasando os expedientes porque se estaba traballando no documento. Mentira. Pero é mentira porque aparte nos consta que os técnicos con plaza, o arquitecto e o técnico que está no Departamento de Urbanismo nin tocaron nin tocan ningún desos expedientes, que están custodiados, digámoslo por decirlo de unha forma suave, custodiados pola concelleira. E ademais, curiosamente, a concelleira, non sei se é por motivos personales, pero ten un horario con unha media dedicación exclusiva na que ten un compromiso de asistir 2 veces ao Concello a semana, e nos consta que no último mes pois se asisteu 2 veces ou unha vez no último mes o seu traballo. Creo que xa estamos sendo bastante generosos, non? O asentismo laboral empeza a ser preocupante. Creo que o plan xeral ou o problema do urbanismo polo que se ve só lle interesa ao Partido Popular. E desde logo eu podo dicirlles que últimamente, pola libertad que me permite tamén o meu cargo no Parlamento de Galicia, me paso asiduamente polo Concello. Falta a primeira vez que eu encontrara o despacho da Concelleira Delegada de Urbanismo aberto ao público, non é sempre con un cartel de que hoxe non se atenderá ao público por motivos personais. Creo que eso demostra claramente cal é o compromiso deste goberno, demostra claramente cal é o compromiso desta concelleira en materia de urbanismo. E desde logo eu quero decir que con este equipo, con este grupo de goberno que temos, a estrada non vai a ter plan xeral nesta legislatura. Esa é a miña opinión, sincera opinión, porque vexo como se funciona e a ritmo de samba desde logo non se sacan as cousas importantes da estrada, e sobre todo un tema tan trascendente como é o plan xeral. Podo decir tamén que este ritmo, se hoxe hai 1000 expedientes no Departamento de Urbanismo, a final de ano habrá 1500, os 500 que queden por presentar máis os 1000 que queden sin resolver.
Pois unha situación máis que complicada, señor López Campos. Moitísimas gracias por achegarse ata esta televisión, contarnos isto. Non sei se hai alguna cousa máis que queira engadir, senón, pois simplemente teremos que agradar cales son, basicamente, o inmediato. E o inmediato me imagino que ten que ser mínimamente reformar o que é o departamento. Sí, eu, como sabes, eu estou encantado de vir a esta televisión, sempre me tratas de maravilla, pero eu quero poñer xa unha nota, porque aparte sei que hai certa polémica en unha das parroquias que, curiosamente, ademais, pois se non é a parroquia, é unha das limítrofes ca terra natal do alcalde de José Antonio Dono, que é Santo Medán de Corados, cunha problemática que xa se ven arrastrando desde fai un ano. Os veciños solicitaron unha licencia para reparar o tellado da iglesia no mes de xullo do ano 2008. Isto sirva como exemplo un pouco para ver cal é a situación do Departamento de Urbanismo e o descontrol absoluto que hai. A xente vai entender, ademais, con exemplos gráficos. No mes de xullo do ano 2008 presenta a licencia, hasta que o Partido Popular non pregunta por terceira vez nun pleno que é o que pasa con esa licencia. O goberno municipal fai oídos sordos. Cando a cousa se empeza a complicar, dan orden de tramitar esa licencia, curiosamente fai a semana pasada, e un ano despois danse conta que non poden informar a licencia porque ese proxecto, ao ser unha iglesia, está afectada por patrimonio. Por lo tanto, teñen que enviar ainda o expediente a patrimonio, que ten 3 meses para contestar, e cando contesta ao cabo dos 3 meses chegará ao Concello e poderá informar ao Concello. Entonces, isto é un despropósito total e absoluto. Desde logo o Concello ten que ter un filtro para saber que cando se presenta unha licencia, ainda que non se poida resolver no momento, hai que mandala a outro organismo, automáticamente se faga o envío do expediente a outro organismo, e unha vez devolto xa con todos os informes, o Concello a teña para poder informar. Non, eso é como se debería de funcionar un departamento, e desde logo como eu personalmente o poñería a funcionar. Calquera outra forma de xestión está demostrada. Temos o que temos por culpa de xente que non é capaz de xestionar, nin é capaz de solucionar os problemas dos nosos veciños. Pois, unha vez máis, moitas gracias, de verdad, por estar aquí, e por suposto que a verdade é que dentro do que o proceso que estamos emprendendo de cara, ao menos, a salvación económica, non parece o mellor camiño, precisamente, o que temos de escoitar: a ralentización, a burocratización e, sobre todo, o parar eses expedientes, ese traballo. Xa non temos demasiada construcción, moito menos se non agilizamos a pouca que podamos ter. Moitísimas gracias, moi boas noites. Gracias a vos, boas noites. Serán máis de 400.000 os desplazamentos que se celebren ou que se fagan en Galicia na ponte do 1º de maio. Esas son, ao menos, as previsións da Dirección Xeral de Tráfico. A Dirección Xeral de Tráfico prevé uns 408.000 desplazamentos na rede viaria galega durante a operación especial con motivo do aponte do 1º de maio que comeza mañá. Así, estima que as estradas de Galicia registrarán un 8% dos 5,1 millóns de desplazamentos estimados en todo o Estado español nesta operación especial que se desenvolverá entre as 3 da tarde de mañá e a medianoite do domingo. En concreto, en Galicia, a Dirección Xeral de Tráfico advirte unha vintena de puntos conflitivos nas 4 provincias. En Pontevedra, os puntos conflitivos localízase na autovía de Vigo a Tui, na A55 e na A52, no límite da provincia con Ourense, tamén na Nacional 550, na travesía de Caldas de Reis e na Nacional 640 no acceso entre Vilagarcía e Caldas. A feira sustentable, evidentemente, foi todo un éxito. Falaba aquí neste caso, o responsable local do Sindicato Labrego Galego, Marcos Louzao. Pois ben, hoxe, no Concello, rolda de prensa e, de novo, valoracións. Ali estaba a primeira teniente de alcalde e concelleira de Medio Rural da Estrada, Raquel López Doce, e o propio Marcos Louzao. Éxito evidente, pero hai uns peros, entre outros, o sitio, a praza de Abastos. É unánime a valoración positiva que realizamos tanto dende a Concellería de Medio Rural do Concello da Estrada como desde o Sindicato Labrego de Monte Cabalar e dos produtores. Bueno, consideramos que esta edición foi un éxito, inda que, bueno, había algunhas circunstancias que nos tiñan pouco preocupados, non? O feito de que fose a final de mes
por exemplo, que era na situación, neste contexto de crise económica, pois non facía presaxiar o elevado volumen de transaccións que tivo lugar na feira. Por parte do Concello da Estrada, desde logo, pois unha cuestión para coller ánimos e seguir a traballar no que vai a ser a organización da feira de outono, a cuarta feira sustentable. A programación de feiras para este ano 2009 está pechada, hai un convenio asinado. Sabedes que a celebración das feiras en toda a provincia de Pontevedra é posible grazas ao financiamento da Consellería de Medio Rural a través de Agader. Como vos dicía, é un convenio pechado xa para o ano 2009 con un calendario. Quero resaltar isto porque novamente, e é unha satisfacción que isto se produza, moitos dos produtores presentes na feira demandaban que se realicen máis, que sexan máis a miúdo. A verdade é que damos un salto moi importante con respecto aos anos anteriores, incrementando un 100% o número de feiras, xa que pasamos dunha edición anual a dúas. O que imos a facer é de cara, posiblemente con carácter previo á feira de setembro, manteñamos unha reunión cos produtores, sobre todo os produtores e produtoras locais, pois de cara a ir analizando o que sería a realización da feira no ano 2010, da feira ou das feiras, para ver o que pode ser máis viable e o que entre todos entendamos como o mellor para acadar os obxectivos da feira, que non son outros que promover un tecido económico moi importante, que é a poboación que vive no rural e vive do rural. Desde o Sindicato Labrego Galego a valoración non pode ser máis positiva. Non só é que o diga eu, senón é que o din os propios produtores e produtoras que ali estiveron. Creo que desde a primeira edición, que un pouco irrumpía como algo novidoso e, polo tanto, tiña un atractivo precisamente por esta cuestión, pois esta foi, sin dúbidas, en canto a afluencia, a mellor. Efectivamente, como comentaba Raquel, o feito de que fose fin de mes pois era unha preocupación que xa nos puxeron nas primeiras horas da mañá. Ben, eu creo que se mellorou moito. En calquera caso, o primeiro que debo dicir é que este éxito, en primeiro lugar, é motivado polos propios produtores da zona. Eu creo que son os auténticos protagonistas de todo isto, e dai que os que organizamos a feira pagamos esa xuntanza con eles, porque, sen dúbida, moitos tiñan moitas ideas que transmitirnos, e, ao fin e ao cabo, nós o que temos é que darlle cabida a esas propostas. Nesa dirección, precisamente, que é o segundo tema que quería comentar, para darlle cabida, pois, necesitamos un contexto, en este caso, unha praza de abastos, pois, mellorada, reformada, para que non só nos dea máis espazo de cara a edicións futuros, dado que o que nos permite facer a feira en dúas estacións distintas é que teñamos unha serie de produtos agora, de tempada, e outros na tempada de setembro, que en calquera caso xa temos confirmada a asistencia aproximadamente dun 20-25% máis de produtores. Co cal, o espazo, efectivamente, é reducido, pero, como comentaba, a praza de abastos ten que cumprir outra función, que é a de contextualizar esos produtos diferenciados e, ademais, convertila nun centro atractivo para as compras. Entón, nós, como Sindicato Labrego, poñemos este tema encima da mesa, sabemos que se está traballando, pero creo que hai que darlle un impulso definitivo para mellorala, reorganizala e, como dicía, facela atractiva para as compras, e tamén para os participantes, que poden ter os postos con todas as comodidades que necesitan e precisan para poder atender ali. Un dos temas que
é unánime é que isto se ten que manter no tempo, non? Estas cousas pois non son gratis e moito menos baratas. Entón, como decía, volvo ao punto que comentaba anteriormente, ter unha praza acondicionada e útil pois abarataría os custos de feiras futuras, pero tamén tendo un orzamento continuado en anos sucesivos pois permitiría manter este tipo de actividade, porque estamos falando dunhas producións pequenas, dunhas explotacións pequenas, e todos os pasos que se dean deben ser nunha boa dirección, pero firme, non? Porque un paso un falso pois significaría por desilusionar a xente e ao fin e ao cabo que a feira pois perder o interés e, polo tanto, a xente o ánimo en participar. Daí que vexamos iso tamén con perspectiva de futuro e teñamos os apoios necesarios de todas as administracións. A Asociación Cultural e Deportiva de Guimarães pon en marcha unha iniciativa cultural nesta ocasión. Unha biblioteca, chámase Xosé Luna, e está prácticamente disposta para empezar a funcionar. Hoxe presentábase. A todos a inauguración da Biblioteca Xosé Luna, que se vai celebrar o sábado día 9 de maio, ás 6:30 da tarde, na nosa sede, nas Escolas Unitarias de Guimarães. Vai haber actuación da agrupación folclórica Abrente do Foxo, descubrirase a placa da biblioteca que vai levar o nome do noso padriño, Xosé Luna. A nos enchenos de satisfacción pois poder facer unha biblioteca co seu nome, porque sempre nos apoiou desde os nosos comezos e involucrouse moito neste proxecto da biblioteca. Só temos palabras de agradecemento hacia él. A Masa Coral de Berres vai interpretar o himno galego e despois, aparte disso, van intervir diversos persoeiros como Olimpio Arca, que vai facer a presentación de Xosé. Ten moitos anos de feita xa esta idea miña do importante que é unha biblioteca. O importante que máis que unha biblioteca, quero dicir, un libro. Un libro. Eso é, o importante que é un libro. Entón, se me permiten, o día 9, pois casualmente tiña outro compromiso xa con anterioridade e a esa mesma hora. Entón non podía estar aquí para a vosa inauguración, pero estarei cos meus mellores desexos de que a vosa biblioteca cumpla o papel para o que está sendo creada e así pois contribuía a que as nosas primeiras necesidades que se convirtan en luces e que crezca o conocemento e a sabiduría no noso rural galego. Entonces era unha especie de tapón flotando, cazando libros polo espacio. Isto que parece que está desenfocado, que se ve na obra un desenfoque, como se estuviera entre unha bruma, é que quixen intentar xusto a sensación de que está entre unha bruma. Non sei se o logrei ou non. E o libro aquí, coa súa pastiña, dicindo unha cousa que necesitamos e que todos clamamos por ela, pero que nos chegarán algún día, pero habrá por agora, casi é utópico pensar que un día o ser humano tendrá a paz como... Creo que hai que destacar que en Guimarães existe unha asociación deste tipo. É algo que para os que estamos aquí no Concello e levamos os temas de cultura e de deportes e demais para todo o Concello, pois nos consideramos que é unha boa noticia. Por lo tanto, agradecervos que traballedes tanto pola cultura como polo deporte. Eu creo que a renglón seguido que hai que reconocerlle a Xosé Luna, que como todos sabedes é unha persona que leva traballando moitos anos pola cultura na estrada, pois que colabore con vos, non? Eu creo que a labor tamén das persoas da cultura, como é o caso de Xosé Luna, é fundamental para que a cultura do Concello pois cada día teña máis actividade, cada día teña máis propostas. Eu sei, ademais, que esta vai a ser unha biblioteca importante, non vai a ser unha biblioteca máis olvidada nunha escola. Vai a ser unha biblioteca importante, porque Luna conoce moi ben este terreno, e sei que ademais o número de volúmenes vai a ser importante, e sei que ademais o número de volúmenes vai a ter outras cuestións, como por exemplo obras de arte como a de Paco Lareo. E remato dicindo que agradecéndolle no nome voso e do Concello da Estrada pois a aportación que fai a esta iniciativa cultural que ten a parroquia de Guimarães. Gracias a todos. Serán máis de 3.000 os rapaces que participen na estrada
no Correlingua. Xa saben vostedes esa carreira escolar pola lingua. Pois ben, hoxe tamén nos contaban os detalles no Concello estradense. Correlingua 2009, que se vai a celebrar na Estrada o 14 de maio. Entre outros lugares, como vedes no calendario que se vos axunta, todas as cidades galegas e moitos das vilas importantes de Galicia van a ter o Correlingua. Aquí no da Estrada van a participar da orden de 3.000 rapaces e dos colexios de Moraña, Caldas, Cuntis, A Estrada, Silleda, Lalín e Teo. Ben, a saída será ás 11 da mañá na Plaza da Feira, ali será a concentración. Entón farán un percorrido común, todos os nenos sairán pa Porta do Sol, Calvo Sotelo, en Don Nicolás, na rúa que da igrexa, pois ali os máis pequeniños, os de 3, 4 e 5 anos, apartarán ali, menores de 3 incluso vai haber de garderías, van para a Praza da Feira, ali estarán atendidos por monitores que terán ali os xogos, e despois volverán para a Praza da Feira pola rúa San Antón. O resto dos nenos seguirán o percorrido pola rúa Peregrina, pola Avenida de América, e na segunda travesía da Avenida de América, a altura dun establecemento comercial, xirarán á dereita e baixarán hasta a rúa hasta a rúa Antón Losada, despois pola rúa Antón Losada, entrarán pola rúa Gradín e regresarán á Plaza da Feira. A chegada está prevista ás 12 da mañá, pode ser un pouco antes ou un pouco despois, pero sobre as 12. Pensamos que nunha hora farán o recorrido ou en algo menos. O Plan Anticrise da Deputación de Pontevedra investirá máis de 215 millóns de euros nos concellos. O presidente da Deputación de Pontevedra, Rafael Louzán, acompañado polo vicepresidente económico José Manuel Figueroa, presentaba hoxe o orzamento da institución provincial para o ano 2009, que será de 173 millóns longos de euros. E como digo, en esa dirección, pois estamos ante un presuposto quizás histórico desta institución, que nunca no que é o apartado puramente inversor se propuxeron cifras como as que aquí esta mañán se van a presentar, e polo tanto, bueno, pois xa desde esa óptica creo que xa é sumadamente importante, non? Ahora, sí é certo que hai que intentar, dado o momento que estamos a vivir, gastar con un exercicio de responsabilidade importante, de austeridade tamén, e sobre todo pensando que ese gasto que podamos facer repercuta no maior número de beneficiarios posible, non? Beneficiarios que en este momento, como digo, están pasando por unha difícil situación, que en definitiva son os veciños e veciñas que habitan, os habitantes que temos na provincia de Pontevedra. Pero creo que o mellor é pasar os datos, despois trasladaremos cales son pois un pouco a concreción de objetivos finales, pero creo que primeiro, antes que nada, habrá que facer unha exposición de cifras comparativas, sobre todo con anos anteriores e situacións reales. Pasamos, en todo caso, a palabra ao señor Figueroa para que nos expoña as cifras concretas e comparativas cos últimos anos, precisamente da Diputación. Mar de Compostela e as casas de turismo rural da Estrada terán mañán a oportunidade de saber xa cales son os cotos de salmón. Xa saben, eses cotos para poder pescar salmón, que a temporada empece de inmediato, e que poden ceder aos seus visitantes, aos seus clientes. Mañá será ese sorteo. Mañá xoves celébrase o sorteo de permisos de pesca concedidos ás casas de turismo rural da Estrada.
Ás 11 da mañá, na Casa de Rural Torres de Moreda, en Callobre, realizarase o sorteo do número de pescadores que comenzará a ronda de peticións de permisos dos asignados aos establecementos estradenses. No pasado mes de setembro, a Dirección Xeral de Turismo comunicoulle aos establecementos de turismo rural de Galicia a posibilidade de que solicitasen permisos de pesca turísticos para os ríos galegos. 4 casas da comarca sumáronse a esta iniciativa: o Pazo da Nugalla, a Casa Grande de Vilanova, Torres de Moreda e Casa da Botica. O peche das inscripcións farase mañá ás 11 da mañá e de seguido procederase á elección do número que comezará a escolle entre os 31 permisos de que dispoñen as casas adscritas a esta iniciativa nos diferentes cotos pesqueiros do río Ulla para a pesca de salmón. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Durante a xornada de mañá venres, Galicia será atravesada por unha fronte fría que nos deixará os ceos cubertos con precipitacións entre febles e moderadas. A medida, eso sí, que transcurra o propio día, os ceos iránse abrindo progresivamente, aínda que quedará algunha chuvia que se producirá con carácter illado e ocasional. As temperaturas non terán cambios, soamente as máximas descenderán no litoral norte. Os ventos soprarán do sudoeste nas primeiras horas da mañá, rolando a componente norte pola tarde con intervalos de moderados no litoral. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte é formada polos números 10, 19, 27, 30, 40 e 49. Complementario o 29, reintegro o número 9. No sorteo da 11, o cupón agraciado foi o 38.213. 38213. E antes da despedida, lembramos os titulares. Na que, había algunhas circunstancias que nos tiñan pouco preocupados, non? O feito de que fose a final de mes, por exemplo, non? Que era unha situación neste contexto de crise. A todos a inauguración da Biblioteca Xosé Luna, que se vai celebrar o sábado, día 9 de maio, ás 6:30 da tarde, na nosa sede, nas Escolas Unitarias de Guimarães. Vai haber actuación da agrupación folclórica Abrente do Foxo. Da Estrada, a participal da orden de 3.000 rapaces e dos colexios de Moraña, Caldas, Cuntis, A Estrada, Silleda, Lalín e Teo. Ben, a saída será ás 11 da mañá. Desa óptica creo que xa é sumadamente importante. Ahora, si é certo que hai que intentar, dado o momento que estamos a vivir, gastar con un exercicio de responsabilidade. A Dirección Xeral de Tráfico prevé 400.000 desplazamentos en Galicia na operación especial do 1º de maio. E punto e final, señores. Se queremos facelo hoxe de novo con imaxes que nos chegan dende Santa Cristina de Bea. E é que se onte lles ofrecíamos precisamente unha xuntanza de confraternidade, hoxe ofrecemos uns traballos que se expoñían tamén en Santa Cristina de Bea. Con esas imaxes queremos desexarlles, lóxicamente, que disfruten do que queda de día e mañá vémonos aquí, mesmo sitio, mesma hora. Mais nada, que descansen, saúdos. Moi boas noites.
yo.